Contaban miña nai e miña tía que a principios dos anos 40 do pasado século, na escola na que andaban, a de Dona Finucha, situada na praza do Teucro de Pontevedra, unha alumna vestida de campesiña recitaba este romanciño cando chegaba o Nadal. Tal vez algún lector o lembre ou lembre que alguén da súa familia o contaba noutro tempo. Se é así, gostaríanos que nos axudase a completalo porque a memoria das nososas fontes xa non é a que era. Oín unha vez que un neno moi guapo nacera en Belén envolto en farrapos e que toda a xente ía agarimalo porque tiña frío e estaba tembrando. E como ninguén facer sabe o caldo coma min, pensei: xa tes un regalo pra ese neno, Marica, unha cunca de caldo. Fun ao galiñeiro e collín un galo. Mateino, esplumeino e despois de limpalo, metino na ola partido en anacos, con sal e con auga, patacas e nabos, cacheira e chourizos, un pouco de rabo e dous pés de porco que tiña gardados. Da fariña de oilo boteille o puñado e prendín o lume con paus de carballo. E pouquiño a pouco fervía o meu caldo. Pof, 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 pof. Un cheiro botando que para os que temos un pouco de frato era aquel resolio para que un bo reparo. Para un pucheiriño que tiña apartado botei un pouquiño da proba do caldo para así ben quente ao neno levalo. Vireime de costas e o demo do gato subiuse á lareira e enredou co rabo, tropezou na trepia cos paus de carballo e rompéndome a ola tiroume co caldo. Malas papas te leven, gato enrevesado. Meu caldo, caldiño, polo chan abaixo. E que fago agora? E agora que fago? Ai, xa sei eu. A ese demo de gato torcerlle o pescozo, matalo, esfolalo e co seu pelexo facer un cadrado. Levalo ao pesebre e deixalo alfombrado, que aínda que sexa ben pobre o regalo, a ese santo neno eu hei de quentalo. Perdón, meu meniño, se foi un pecado matar e esfolar a un demo dun gato, pero son tan feros, tan malos, tan malos, máis malos que o demo, máis malos que o trasno.